Moi boas, María. Ola, Marina. Xa estiven botando unha ollada ao libro As orixes da fotografía en Galicia. Pero remítese aos estudios compostelanos, o que había en Santiago, o que había en Santiago no século XIX. Realmente, o autor, que é Carlos Castelao, é un fotohistoriador, e o que fai é un percorrido pois polo inicio da fotografía aquí en Santiago. Son máis de 24 biografías de fotógrafos. De fotógrafos, centrase na vida dos fotógrafos. Sí, pero que tiñan estudio aquí en Santiago. É dicir, realmente é un traballo, eu diría que un estudio de moitos anos, e o traballo máis completo que hai dunha época específica nun sitio concreto, neste caso é Santiago, non? Pero aparte, pois, aparece pois, un apartado específico dedicado á muller, ou a historia pois, do primeiro fotógrafo que tivo estudo aquí en Santiago, que foi Andrés Cisneros. Trae máis de 350 fotografías, moitas delas inéditas. O que é moi atractivo para coller o libro, porque todo o que son fotografías sempre nos leva xa a mirar. Sí, sí, con calma. Mira, hai un apartado tamén sobre Rosalía de Castro e as fotos fotografías de Rosalía de Castro. O fotógrafos dela. A verdade que é moi completo. De instantáneas da cidade tamén. Claro, é que realmente os libros de fotografía suelen ser interesantes. Pero que eu me dea conta agora mesmo todo o que publicaron así de fotografía antiga de Galicia ou de Santiago, tal, prácticamente está todo esgotado. Entonces é un tema que lle suele interesar moita xente. E aquí, pois, contanos un pouco desos inicios e como a fotografía realmente cambiou a visión que temos do mundo, verdad? Porque a forma de velo, vamos, é distinto. Así que, distinto porque tamén é... Bueno, pero tamén é unha forma de facer historia. Sí, porque sí. Esas fotografías mostran como vestía sí, a xente... Van dando, sí, conta do cambio. O ambiente, sí. Entón tamén é historia. É historia, historia recente, sí. Prácticamente recente. Século XIX. Bueno, pois vamos a recomendar as orixes da fotografía en Galicia, centrándonos na cidade, na bonita cidade de Santiago de Compostela. Aquí atoparán xa non só, como acabamos de decir, non só as biografías destes fotógrafos, sino tamén moitas instantáneas do século XIX. Pois non o perdan, as orixes da fotografía en Galicia.